un arte vale, daremos a vistazo. Esto nos parecía correcto. Empezamos, entonces. Sí. Bueno, sendo as 21:02, damos inicio a sesión ordinaria do pleno de data 21 de maio de 2026. Pasamos, por tanto, ao primeiro punto do orde do día, que é a aprobación do procede da acta da última sesión de data de 18 de marzo de 2026, algo que añadir, Diego Popular, Partido Socialista, a nova, votos a favor, queda aprobado. Pasamos ao punto número 2, que é a aprobación da candidatura do Concello de Val do Dubra para concorrer á convocatoria de recoñecemento como cidade amiga e infancia UNICEF. Bueno, como sabedes, este é un punto que xa se debateu neste pleno pasado ano. UNICEF require o cumprimento de determinados ítems que o ano pasado, como ainda non tiñamos todo o procedimento rematado do que era a creación dos órganos e demais, non reuníamos. Como sabedes, desde o pasado ano está funcionando o Consello Local de Infancia con moito éxito. O día 30 de maio, ademais, teremos tamén as Celles Olimpiadas, que é unha pequena xornada que é preparada polos propios rapaces e rapazas. Están facendo as súas achegas. Pronto teremos, eu creo que antes de rematar o curso, creo que corresponde ter un pleno por rapazes e rapazas. Entón, bueno, este paso, agora que entendemos que sí que cumplimos todos os ítems, creemos que é necesario poder ter este recoñecemento para que Val do Dubra sexa un dos concellos amigos da infancia para UNICEF. Entón, bueno, tedes a proposta que xa se debatiu tamén en comisión informativa. Dou un turno de intervencións. A proposta de xa fora comentada a pleno, unha proposta de concellería de cultura que nos acompaña, que nos manifestamos de todo o noso apoio, por tanto, vamos a seguir co apoio desa proposta. A nova. Ben, a iniciativa estaba xa tomada desde a Consellería de Educación, faltaba ese último paso para cumplir todos os pasos. Eu creo que é unha moi boa noticia que seamos recoñecidos por UNICEF como cidade amiga da infancia, leva uns compromisos e uns objetivos. Eu creo que vou para toda a rapazada e tamén para nós aprender a participar e a tomar decisións colectivas, e desde logo é unha iniciativa que xa está aprobada por todo o pleno. Parabéns aos rapaces, parabéns aos que participaron na iniciativa e que sea útil e proveitosa. Bueno, simplemente manifestar, pois, é un asunto que está debatido. Esperemos que agora, nesta ocasión, sí que podamos obter este reconhecimento. Creo que é algo positivo que puñerá no mapa a Val do Dubra, pois, por darlle ese oco que merecen os rapaces e as rapazas en todas as administracións, en todos os concellos, e dando este paso e obtendo este reconhecemento, pois, eu creo que lograremos algo moi positivo para o nome de Val do Dubra. Votos a favor. Quedaría aprobado por unanimidade, gracias polos votos. Pasamos, por tanto, á moción do Partido Socialista de Val do Dubra e a nova Val do Dubra relativa ao peche da oficina do Banco Sabadell en Benvibre, Val do Dubra, e a defensa dos servicios bancarios no rural. Ten a palabra Raquel. O Grupo Municipal dos Socialistas de Val do Dubra e o Grupo Municipal de Anova de Val do Dubra, de conformidade co previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais e demais normativa que poida resultar de aplicación, presenta esta proposta de acordo. Os grupos municipais de Val do Dubra que suscriben a presente moción queren manifestar a súa fonda preocupación polo anuncio de peche da oficina do Banco Sabadell, cita en Benvibre. Unha decisión que supón un novo golpe para os servicios de proximidade do medio rural e que afecta directamente a calidade de vida da nosa veciñanza, cuestión que xa foi trasladada á propia entidade a través dunha carta asinada polo Goberno de Ourense.
Nos últimos anos, o rural galego ven sufrindo unha progresiva perda de servicios básicos, oficinas bancarias, caixeiros, servicios administrativos, transporte público ou atención comercial. Esta situación contribúe ao illamento territorial e á exclusión financiera dunha parte importante da poboación, xerando desigualdades entre o ámbito urbano e o rural. Por todo o anteriormente exposto, o Pleno do Concello de Val do Dubra adopta os seguintes acordos. Manifestar o rexeitamento do Concello de Val do Dubra ao peche da oficina do Banco Sabadell en Benvibre, por considerar que supón unha perda moi perxudicial para a veciñanza e para a actividade económica do municipio. Instar a dirección do Banco Sabadell a reconsiderar a decisión adoptada e a manter o servizo presencial de atención bancaria en Benvibre, tendo en conta a realidade social, territorial e demográfica do noso Concello. Solicitar ao conxunto das entidades financieras que operan en Val do Dubra que manteñan e reforcen os servizos de atención presencial á veciñanza, especialmente no ámbito rural, garantindo unha atención accesible, próxima e de calidade. Dar traslado deste acordo á Dirección Territorial do Banco Sabadell, ás restantes entidades bancarias con presenza no municipio, á Federación Galega de Municipios e Provincias e á Xunta de Galicia para o seu coñecemento e efectos oportunos. Queda un turno o Partido Popular. Obviamente estamos de acordo con que non ofrece calquera oficina bancaria unha oferta para o Concello. Por desgracia non é só o Sabadell, sabemos tamén que o Santander pasa a ser unha franquicia, cerra a oficina, por lo cal tamén se podía ampliar esa moción e mandarle tamén un comunicado á Dirección Santander. Por desgracia, penso que son empresas privadas, móvense por outro tipo de parámetros, pero bueno, obviamente o noso apoio a que peche calquera negocio en Val do Dubra, sobre todo as oficinas pola atención presencial que fan, sobre todo a xente maior que ten, pero xa digo, habría que ampliarla a todas, porque obviamente non é unha franquicia, pues tampouco vai ter os mesmos servicios que vai ter unha oficina que pertence directamente ao banco, pero bueno, o noso apoio obviamente a que peche esa e todas. Bueno, creo que é unha mala noticia, coincidimos ao Concello, pero é unha mala noticia que ven porque se consinti. A banca privada primeiro privatizouse e despois se deu todo o poder para facer o que quere e abandona o país, medio país que non interesa económicamente e, sin embargo, sigue negociando con nosos cartos e cada vez nos dá máis distante. É necesario a proximidade, xente maior, o abandono rural e hai que apostar máis rural. Creo que a nivel normativo, e tanto o goberno como a Xunta, tiña que ser máis exigente cos bancos e hai que motivar unha fuxida, así deixando sin servicios unha zona grande. Hai que distribuir os recursos e isto, a verdade é que cada vez o abandono está forzado, non é xa que o queiramos, é que o está forzado. Se tens que ir a un banco a terminar con unha persona de 80 anos, ou se lle piden que faga unha tramitación por correo electrónico que ainda os novos lle cuesta trabalho, eu xa me retirei deso. Entonces, joder, creo que hai que dar servicios, vamos. Bueno, totalmente. Respecto ao tema do Santander, efectivamente, chegou-nos a noticia non de xeito formal. Na moción, no terceiro punto, vai un apartado que xa tamén iba un pouco nesa liña, que é solicitar ao conxunto das entidades que operan en Val do Dubra que manteñan e reforcen os servicios, porque, polo que se nos trasladou de xeito informal, non é un peche de oficina como tal, senón que pasa a ser xestionado por un axente persoal. É un punto de atención para unha franquicia, non pode realizar todas as xestións que pode realizar unha oficina. Non se sabe a día de hoxe que tipo de alteracións. Eu, se queredes facer alguma modificación pola nosa parte, a moción podese facer nos términos, o que, bueno. A ver, incluir a todas, comunicar a todas, despois vai ser un pouco... Sí, no, comunicar as tres que están operando. O que a moción, de feito, xa é ese terceiro punto de solicitar que se manteñan e reforcen os servicios presenciais, vai nesa liña, un pouco, precisamente ao coñecer de xeito extraoficial o tema do Santander. Simplemente decir que perder calquera servicio nun concello como o noso, pois, lógicamente, é unha mala nova. O Banco Sabadell
tiña un número de clientes que prestaba además un servicio ao sector, un sector importante en Valedora como é o sector gandeiro e agrícola, tiña un número de clientes importante neste ámbito, e, polo tanto, cada paso atrás que se dá no Concello, obviamente, temos que facer os movimentos todos que temos, sendo conscientes de que son unha empresa privada e que, obviamente, respetando a súa libertad de actuación, pero eu creo que pues, está ben lograr pues, un acordo para visibilizar que é necesario defender o noso Concello con todos os seus servicios, servicios bancarios ou un tema importante como é os servicios médicos que vimos de perder ahora, por exemplo, esa atención que tiñamos os sábados, non? Eu creo que se queremos que a xente se desplace e ocupe a Galicia rural, temos que ser quen de defender entre todos as administracións, todas, absolutamente todas, pois que se poidan manter todos os servicios públicos e privados. Se non hai algo máis que decir, pasamos á votación. Votos a favor. Pasamos, polo tanto, gracias polo apoio á moción. O punto número 4, mocións de urxencia. Ten o turno de intervención para presentar unha moción. Nada, Sí, vai explicar. Bueno, explicamos a moción. como que? A urxencia da moción está clara, é un tema que xa se comentou son varias veces, é o tema da famosa curva do Espírito Santo. Hai accidentes continuamente, bueno, creo que é un tema que non podemos deixar pasar por alto, porque, por suerte, falouse xa aquí, na visita do presidente, non houve accidentes relevantes, pero o día de mañán pode haber unha morte e despois se tal. Votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia. Procede a explicar. Ben, a exposición de motivos, tal como decía, na lei de 1914, bueno, existen varios puntos conflictivos, un deles situación real, un punto no que se recollemos só as actuacións que fai a Protección Civil do Val do Douro aí, temolas todos os anos, continuamente, caen 4 gotas e hai accidentes. Aproveitamos que na visita do presidente da Diputación, de Valentín, comentouse neste sala de plenos, comentouse a problemática, incluso falamos de que a calzada ten 2 niveis, entre os arcenes e tal. Bueno, si recolliu un pouco os nosos comentarios, pero deixou aí na limba. Vemos que ano tras ano, si a Diputación o único que fai nesa estrada son os planes de conservación, pero nin se modifican peraltes, nin se actúa para resolver ese problema. Co cal, creo que son moitos anos repetíndose os accidentes e hai que actuar xa. O órgano competente para exigir eso é este pleno. Entón, insta a Diputación a execución urxente da mellora de seguridade viaria na de 2014, incluindo a mellora da firme de drenaxe, incremento de asignación vertical e horizontal, instalación de elementos reductores ou aqueles que eles consideren necesarios, ou a corrección mismo das curvas e a reforzo de seguridade. Solicitamos ao Goberno Municipal que traslade ao Pleno nun prazo de máis de 3 meses un informe detallado da xestión realizada da Diputación e das actuacións previstas nesta estrada provincial e cuarto, da traslado deste acordo da Diputación á Consellería Competente en materia de infraestructuras e a tráfico, porque creemos que é un tema importante. Vale. Comentar que cuadrou así, a semana pasada se nos comunicou desde a Diputación a inminente actuación nese punto. Xa tiveron os topógrafos a semana pasada ali, levantando, bueno, replantearon a empresa que vai executar a obra da curva vai ser Candaro, que é o que fixo a zona precisamente de Rial, vai a ser, contaban con que se fixara xa esta semana, contan con que sea, a empresa non veu, pero bueno, contan con que para a semana que ven, si ou si, se execute a obra. Leva 15 ou 17 centímetros de peralte, polo que me comentaron, porque pedinlle un pouco os datos que iba a dar, vaise a facer a totalidade do ancho da vía para evitar ese problema, e vai a empatar desde onde remataron vindo do Espírito Santo hacia baixo. Non teño moi claro, bueno, entendo que deberían de chegar á casa última que hai en Rial, que é xusto onde remataron, pero non sei se chegará aí. En todo caso, faise a curva
Polo que nos dixeron, para a semana que van a moer o que é a zona, van a facer a obra de inmediato. De todos modos, era unha reivindicación que se fixo aquí o día da visita, xa se había feito previamente tamén por escrito, pero bueno, o noso apoio neste caso, do Partido Socialista, a moción, porque independentemente de que se vai a executar, non está de máis planteada, porque, bueno, vamos a ver tamén como queda a obra. Non? Non, pero creo que é unha intervención absolutamente necesaria, estaba pedida aquí por todos os grupos e tal, na miña persona, pero eu creo que tamén que na moción que presentades, eu creo que aquí temos tamén falado que hai que ir á queixa da carretera de Carballo, Porto Mouro e Porto Mouro Santiago. Necesitamos un máis mantenimento, a Diputación ten que meter máis pasta nesta carretera, ten que fazer ampliacións, ir a Carballo unha noite ir a Carballo unha noite de inverno desde aquí é unha auténtica tremenda. Xa polo pintado. Xa polo pintado. Parece remendos e unha intervención e a media provincia da Coruña, porque desde Ponteceso, Malpica e Garacha, Santiago vese por aquí. E non, até que xa, vamos, eu non digo, me parece que é escasa a intervención e ademais lenta. Para facer 3 kilómetros botan 5 anos. Están todos os anos dicindo que se van a ampliar, que se van a mellorar, pero eu non sei se é a falta de peso político ou é que tiran para outros lados, pero esta carretera está abandonada. Totalmente de acordo, que non sei, centrámonos no punto de expresión do que afecta máis a Xa, non, é un punto crítico, é un punto que hai que actuar pero inmediatamente. recollemos toda desde 1914, xa falamos de sinexación vertical e horizontal, porque hai como collas niebla na zona de Xerida por aí, deste nivel. Incluído tamén que, independentemente de que este aprobado o proxecto da humanización, a día de hoxe, as líneas daqui, eu mismo eu trasladei tamén ao vixiante o outro día, os pasos de Cebre para que os pintaran, houve que suplicalos. Non se ven as líneas prácticamente daqui desta estrada, é unha intervención que está aprobada, ojalá se pague o máis axiña posible, pero mentre que non se fai, as estradas teñen que estar en condicións. Hai alguna intervención máis? Vamos, que está presentada. Votos a favor? Votos por unanimidade. Bueno, dentro deste apartado, antes de pasar á sección de control, recibimos o escrito de renuncia ao cargo de concelleira de dona Celsa Oreiro Bermúdez, que comunicou no día de onte a súa renuncia ao cargo de concelleira. Entón, antes de nada, temos que ratificar a entrada do punto na orde do día. A urxencia, bueno, que entrou onte, hai que solicitar a credencial da nova concelleira. Entón, se vos parece, votamos a inclusión do asunto. Votos a favor? Vale. Antonio, Bueno, ela manda un comunicado pequeno dicindo que renuncia por razóns de saúde e quere agradecer aos vecinos a confianza depositada durante o tempo que tuvo aquí na Consellería, aos compañeros da Corporación Municipal, ao persoal do Concello e a todas as persoas coas que tive a oportunidade de traballar. Foi un placer traballar para Val de Loura. E eu, lógicamente, quero engadir que perdemos unha concelleira que demostrou que lle interesa Val de Loura e, sobre todo, que lle interesan os servicios públicos. Eu creo que traballou arreo con ese concepto, tiño moi asumido no seu traballo tamén. Foi funcionaria pública, e creo que a súa generosidade nese aspecto é inmensa. Val de Loura ten unha deuda, creo que toda a corporación, o noso grupo especialmente, e eu particularmente, teño unha deuda grande co traballo feito por Celsa e pola súa intensidade. Eu creo que foi unha boa e generosa, sigue sendo unha persona que deseamos moitísima sorte,
e é unha levedura que te vai traballando para o bem público. No Partido Popular, a verdade é que sentimos recibir esa nova porque é unha mágoa que unha persona que a súa vocación pública teña que deixar o cargo por motivos de saúde. Desde o Partido Popular, a pesar de que os ideais políticos son distintos, agradecer o seu traballo, o seu enorme traballo, deixarlle todo o noso apoio nesta nova etapa e recoñecerlle a gran labor que fixo polo Concello. Toda persoa que destina parte do seu tempo a traballar polos veciños, pois a verdade é que merece o seu reconhecemento. Celsa estuvo en varias corporacións e a verdade é que aí está o seu traballo, aí está o seu legado e non podemos máis que reconocer. Por a nosa parte, eu creo que un merecido aplauso para ela e darlle gracias por todo o traballo que fixo. Bueno, en nome do Partido Socialista está claro que é unha nova que obviamente non é positiva porque a renuncia de Checha perdemos unha grandísima concelleira. O tempo que dedicou ao servicio deste Concello foi moito, ademais, en diversas posicións de goberno, sempre como compañeira de Antonio ao lado en todas as batallas, na oposición, no goberno, nesta nova etapa de cogoberno. É unha persoa, unha traballadora incansable, con ideas firmes, e como lle trasladei hoxe a ela, pois ese traballo impecable que realizou e que, sobre todo, é valorado polos veciños de xeito moi, moi positivo. Solo queda, pois, desexarlle sorte. Pois foi un placer traballar e agradecer esa labor incansable por Val de Dubra, pola súa xente, pola súa cultura, pola educación, polas nenas e nenos. Eu creo que deixa o listón moi alto. Eu estou moi agradecido do traballo desenvolto, que además quero dicir que a renuncia foi presentada onte, pero traballou e traballa aínda, seguro que seguirá botando un cable, arreo todos os días, aínda que nos últimos meses non podías estar presente no Concello. As festas e as actividades que hai, todas levan o nome e o sello de Checha Oreiro. Entón, eso quero tamén deixarlo claro, gracias e sorte. Pasamos ao seguinte turno, que son sección de conta das últimas resolucións. Non sei se hai algo que añadir. Robos, algún robo? Vale, pasamos ao turno de preguntas. Sí, teníamos unha pregunta. Pode informar o seu goberno da previsión dos traballos de desbroce e vegetación na marcha estradas e camiños municipais para este ano? Bueno, pois temos programado, en función dos recursos que temos, pois, primeiro, pois, agora contrataremos o tratorista en proceso, non a prova, para poder utilizar o trator noso, e despois temos que contratar unha empresa que temos organizado neste momento con ele, empezar sobre o 10-15 de junio para facer a limpeza en un período medio onde ainda non medrou de todo, pero tamén non hai que fazer segundo corte, porque non temos recursos para fazer dous cortes. Por tanto, é unha cosa que está planificada así coa empresa, e que se non falla a empresa, que esperemos que non, pois sobre o 10 de junio se empezará e se fará rapidamente a empresa que se refira ao que está licitado. É que está licitada. Vale, xa solicitáramos no anterior, nun pleno anterior, cando se fixera a anterior campaña, solicitamos que nos pasen copia do programa de actuacións. O propio pliego faz referencia a que a empresa se lle vai dar unha copia do plan de actuación, supoño que se revirá o plan. É un mapa de distinción, é un mapa que usamos para o plan de prevención, pero os kilómetros que contemplan no contrato. Porque hai contratado 85 hectáreas
4 km por hectárea son 340 km. Sí, máis ou menos está. Entón, solicitamos copia dese plan, porque si nos gustaría, porque, bueno, recibimos queixas de veciños, cando pasado quedaron pistas asfaltadas sin tal, entón, con 340 km o viario rodado, o pavimentado, lógicamente. Máis ou menos está bastante medido. Pero se É verdad que... se con pliego temos 340 km, o resto temos os tratores municipais. Entón, xa digo, un malos outros, por iso agradecemos que nos van chegar a copia do programa de actuación cos kilómetros que se recollen, non? Sin máis. Non sei se cambiaron, porque o pliego recollía que os negocios estarían de maio a outubro, ambos inclusive. Sí, como está previsto. Sigue estando como É o está. pliego, o sea, É o mismo pliego. son 2 anos máis un, creo recordar, ou máis un, o sea, a mesma dirección que a pasada. Sí, son 2 anos, entón, é este gente, digo, como digo, van a empezar en xunio, pero se contemplaba máis. A posibilidade está en maio, pero se podemos en maio, despois a finales de agosto está a erva outra crecida. Entón, o que podemos é tirar polo camiño do medio. Por lo que vimos na licitación, vai haber 2 equipos de traballo simultáneos nos meses de xunio. Bueno, non é obligatorio. El ano pasado usou 2 tratores e máis esa máquina, non sei se... Por o plebe é obligatorio. É unha oferta de mellor, non teño que diante. Era unha oferta. Se é mellor é obligatorio. Pero bueno, se nos van chegar os carros... O ano pasado tuvo 3 ou 4 días outra empresa como é, pero bueno. Se nos van chegar o programa de actuación, perdemos. Damos o programa e o plano de... Sí, os kilómetros, por saber un pouco das zonas de actuación. La pregunta 2. Despois desta pregunta, o Grupo do Partido Popular quer manifestar que é absolutamente respetuoso coa vida privada dos membros da corporación e sinaladamente coa vida privada do alcalde. No entanto, non podemos descoñecer a doutrina do Tribunal Supremo que lembra que as persoas con posición pública que non nos disminuyen a privacidade se diluye e a imagen se excluye. Resulta lógico que así sexa. E que en ocasións determinados comportamentos serios a xestión de función pública poden ser obxecto exclusivo dunha exigencia de aclaracións. Ao fin e ao cabo, unha falta de rectitud na vida privada pode anticipar comportamentos na vida pública e permite aos cidadáns formarse un mellor xuízo sobre a integridade dun cargo electo. A trascendencia pública que poden ter determinados feitos realizados por un cargo electo a título particular ou no desenvolvemento da súa vida privada é máis clara cando vemos a acontecendo no espazo público, a vista de todos e de calquera persoa. O cando determinados feitos son recollidos nun medio de comunicación e comprometen a integridade do cargo, xerando a rama social ou cando menos dúbidas sobre as cuidadas éticas do referido cargo. En tales casos, creemos que resulta legítimo exigir ao cargo algún tipo de aclaración informativa sobre tales feitos. E por eso queremos fazer esta pregunta, que si nos extrañou que non salise ningún comunicado por parte tanto da alcaldía ou polo propio goberno, porque todos sabemos, todos estamos en contacto cos veciños, que sabemos a alarma social que se creou. Entón, sin ánimo de máis, pensamos que o máis importante sobre o que sería que haxa unha aclaración pública, unha versión do propio alcalde, punto. Entón, en relación co accidente de tráfico que acontecía a primeira hora de mañá do día 27 de marzo na zona urbana de Val de Dubra, pode o alcalde aclarar ou desmentir a súa implicación ou relación con tal accidente? Simplemente agradecerlle a súa preocupación pola alarma social, recurrir á doutrina do Tribunal Supremo, desde o meu punto de vista, de incluso persoas que me poden asesorar xurídicamente, pois non sei se está axeitadamente invocada no que atinxe a vida privada, non a miña, senón, por exemplo, a da miña parexa ou outras persoas afins, simplemente negarlle as insinuacións as que se fai referencia. Non falamos aquí da súa parexa, preguntamos a vos. Bueno, eu que da estou vida dicindo, privada, simplemente vostede é un cargo público, entón, negarlle representados a nós, as insinuacións as que se fan referencia dun que ustedes consideran un medio de comunicación, negarlle as insinuacións. entón, pode... Está todo dito. Sin máis, xa lle digo, nós queríamos a súa versión é que vostede nega... Eu que lle digo, ustedes presenten esta pregunta, ustedes destines a doutrina do Tribunal Supremo para fazer chegar esta pregunta, queda respostada. Algo máis? Nada máis. Moi ben, pois non habendo máis asuntos na orde do día, levántase a sesión.